A 12ª edición de Xuventude Galicia Net pechou as súas portas cunha alta participación tanto na LAN Party como na programación aberta ao público. As actividades ligadas á formación que este ano constituíron a gran novidade do maior encontro tecnolóxico da comunidade autónoma tamén acadaron un gran éxito. Máis de 1.200 mozos e mozas inscribíronse no evento que se celebrou do 15 ao 17 de abril no Pazo de Congresos e Exposicións de Galicia en Santiago, os que se sumaron ás máis de 6.000 persoas que participaron nas actividades de acceso libre, polo que este ano se consolida a posta da Consellería de Traballo e Benestar de abrir por segunda vez Xuventude Galicia Net ao público en xeral. Porque foi moi divertido o ano pasado, me o pasé moi ben e, bueno, a venir con os amigos. El friki, jugar, descargar, de todo. E estar con os amigos, por supuesto. Mira, he venido en avión, aquí nos hemos apañado como hemos podido e moi ben, moi guai. Yo lo que espero es jugar a futbolín, a ver si hay un futbolín aquí adentro. Jugar en red y principalmente eso, compartir archivos y jugar en red. Tengo un equipo sobre mesa que ocupa bastante, aquí traigo el portátil. Esa mochila está prácticamente llena de empanadillas, sustento para el fin de semana, y ahí ropa y dos monitores. O director xeral de Xuventude e Voluntariado, Ovidio Rodeiro, asistiu á apertura de portas desta edición. Alí, o responsable desta área autonómica fixo especial fincapé na importante aposta que se está a facer este ano pola formación a través de preto de 40 charlas e obradoiros e destacou como especial novidade que nesta edición Xuventude Galicia Net achégase máis ao mundo da empresa a través dos exponentes e das distintas actuacións. Apuntou ademais que se prestará unha especial atención ás redes sociais, principalmente en materia de seguridade. A aposta que a Consellería de Traballo e Benestar fixo este ano pola formación tivo unha gran resposta de participación nas 40 charlas e obradoiros que se desenvolveron. Nesta edición, calquera persoa tivo a oportunidade de anotarse as actividades formativas de balde. En anteriores edicións, só podían participar os mozos e mozas inscritos previamente no evento. Destacar que o futuro da Party pois vai moi orientado hacia a formación. Iniciamos o ano pasado pois un proceso de formación que este ano aumentamos, que se abriu o ano pasado por primeira vez non só os usuarios da Party, sino que está aberto e de forma gratuita a todas aquelas persoas que queiran participar, a todos os estudiantes, a todos os xóvenes que queiran participar, que poidan mellorar a súa formación e destacar sobre todo pois, que os máis de 40 ponentes que participan, pois destacar sobre todo pois, que esos 40 ponentes son moitos deles xóvenes que de alguna forma teñen moito que decir, non son esos grandes gurús que se teñen traído moitas veces, senón son os propios xóvenes e aí temos pois, un magnífico exemplo como hai xente xoven con talento e con capacidade, igual que en outros sectores, pero no mundo das novas tecnoloxías moito máis, non? Eles son os propios xóvenes que lle mostran a outros xóvenes pois, o potencial que ten o mundo das novas tecnoloxías e sobre todo pois, a capacidade que ten a xoventude para trasladarlle ao resto dos xóvenes pois, os coñecementos que les teñen e poñelos en común pois, con todos os participantes. A conselleira de Traballo e Benestar, Beatriz Mato, destacou na súa visita a Xuventude Galicia Net a importancia do evento informático como foro para que as empresas do sector TIC poidan atopar entre os participantes persoal especializado das novas tecnoloxías. Neste sentido, defendeu seguir apostando por mellorar os vínculos entre as empresas e esta iniciativa para sacarlle o máximo rendemento tamén no eido laboral. Bueno, isto non deixa de ser un momento máis para chegarnos ás novas tecnoloxías e tamén para chegarnos á cultura digital e tamén, por supostísimo, para chegarnos á mocidade. Serán 72 horas, 72 horas de xogos, 72 horas de traballo e, sobre todo, algo que nos queremos este ano darlle un pulo, que é 72 horas de formación, pois con 40 circuitos de formación que se farán para as persoas que queran participar neles, formación evidentemente non reglada,
pero que de alguna manera vense a completar pues con oso plan de formación para mocidade que se está desenvolvendo dende a dirección de Xuventude. Volver a comprobar que as empresas das tecnologías de información, as empresas das TICs, colaboran, coñecen aos nosos mozos e as nosas mozas, participan neste acto e que evidentemente teñen a oportunidade de coñecer non só a estes mozos, sino aos mozos tamén coñecer a estas empresas. As charlas consolidáronse nesta edición como un referente do mundo da formación, información e novas tecnoloxías ao contar compoñentes de toda España. O programa complementario da Xuventude Galicianet congregou a centos de persoas nos eventos paralelos a LAN Party, que contou ademais das charlas formativas con obradoiros prácticos de diversa tipoloxía, graffiti ou xogos de rol. Centos de persoas participaron no paintball, acudiron á proxección dunha película e a noite do sábado disfrutaron dun concerto de hip hop. Como novidade nesta edición tamén se realizaron cursos de defensa persoal, xogo do pau e esgrima antiga europea. Dentro da party destacaron os campeonatos de xogos con PCs como The Counter-Strike 1.6, League of Legends, Super Street Fighter 4 ou Pro Evolution Soccer, para competirse en os ordenadores ou o lanzamento de CD, Air Guitar ou do Brush, entre outras. En definitiva, o Departamento Autonómico puxo en marcha un programa de actividades ininterrompidas abertas a todo o mundo que congregaron no Pazo de Congresos a un público non só atraído polos ordenadores.